Benvidos a Santiago, sí. Os filósofos son seres humanos. E digo isto, bueno, porque xa o sabía, pero aparte, porque estaba a ler aquí un texto sobre o profesor César Raña da Fonte, escrito, supoño, polos seus fillos, César e Pablo Raña Díez, e onde contan que nos últimos anos, pois este home, pois descubriu o mundo da cociña, por exemplo, e que fai unhas exquisitas faves e fideos con almeixas, ou que, por exemplo, o gran descubrimento deste profesor na súa xubilación foi internet, non? Que lle cambiou a vida. Este é un libro do que imos falar hoxe, chamase A Universidade, Raíces históricas e desafíos de futuro. É unha radiografía da universidade, pero tamén é unha homenaxe a 4 profesores, entre eles César Raña da Fonte, bueno, Ángel González Fernández, Jesús Ríos Vicente, José Antonio Fidalgo, Santa Mariña. Marcelino Agís, benvido. Moitas gracias. Dicía iso que os filósofos sodes seres humanos tamén. Sí, por suposto. Hai unha máxima latina que di primum vivere deinde filosofar, primeiro vivir e despois filosofar, pero ambas as dúas cousas son necesarias e compatibles, lóxicamente. Pero chama a atención para a xente da pé, non? Que cousas tan mundanas como pode ser a cociña ou como pode ser, pois, para unha persoa maior descubrir internet, non? E atopar que anos de investigación hoxe en día están a golpes de clic. Pois chama a atención que cos filósofos, que temos como esa imaxe como superior, non? Ou dun pensamento constante, pois que tamén se deixen sorprender polos pequenos praceres, non? Bueno, para a filosofía as novas tecnoloxías foron realmente fantásticas. No caso que citas, o profesor César Raña, É precioso como contan os fillos, que é un gran experto en filosofía medieval e, polo tanto, un gran latinista tamén. Eu creo que nas súas investigacións houve un antes e un despois cando puido dispoñer do conxunto dos textos clásicos en latín que se chaman a patroloxía latina a través de internet, a través de recursos electrónicos, incluso os profesores de historia da filosofía antigua ou medieval de todas as épocas históricas melloraron dunha forma extraordinaria o seu traballo gracias ás novas tecnoloxías. Marcelino, este libro realmente son como 3 libros nun, ou 3 aspectos diferentes nun. Por un lado, fala da universidade, por outro lado, é unha homenaxe a 4 profesores dos diferentes campus, e por outro lado, tamén unha homenaxe aos 20 anos de SIFA, que daqui ti eres presidente hoxe en día, que é a Sociedade Interuniversitaria de Filosofía. Que foi primeiro neste caso? Como xurde a idea do libro? Como unha homenaxe, como unha radiografía da universidade, como unha publicación para conmemorar os 20 anos de SIFA? Bueno, a idea inicial xurde coa xubilación de 4 profesores de distintas universidades galegas, das universidades de Santiago de Compostela, da Coruña e de Vigo, e cando pensamos nun libro homenaxe, pois pensamos que tivera como fío conductor a universidade, que foi, pois, xunto coa Sociedade de Filosofía, as entidades e institucións as que entregaron toda a súa vida académica. E, polo tanto, pareceunos que facer unha reflexión sobre a universidade tan necesaria nestes tempos, e supoño que sempre, podría ser un perfecto fío conductor. Polo tanto, ten razón que, por unha parte, se presenta unha valoración da obra, das achegas filosóficas destes 4 profesores, tamén hai unha reflexión sobre a universidade, tanto desde o punto de vista histórico como atendendo os desafíos de futuro. E, por último, estes 4 profesores, xunto con outros colegas galegos, españois e estranxeiros, conformamos desde o ano 1993 unha sociedade de filosofía que organiza congresos, edita libros e que consolidou en Galicia tradición filosófica. Polo tanto, pensamos que a idea deste libro sobre a universidade e de homenaxe aos colegas xubilados pois podría certamente ser un aspecto máis da conmemoración dos 20 anos da Sociedade de Filosofía. Ti dicías ou apuntabas, non, que era un momento idóneo para a reflexión, pero tampouco non é un momento moi bo para a filosofía, non? Que as novas leis que poden chegar non poden ser, ao mellor non son grandes momentos para a filosofía.
Sí, a verdade é que estamos nunha encrucillada difícil desde o punto de vista da educación universitaria, porque por unha parte conflúe a aplicación do que se chamou o Espacio Europeo de Educación Superior, isto que comenzou xa no século pasado coa Declaración de Boloña e posteriormente coa posta en marcha nos distintos países europeos de leis, de decretos, para articular ese espacio europeo de educación superior. Nestos momentos está implantado ese espacio europeo e, sin embargo, vemos que, aparte de algún aspecto positivo, ten tamén aspectos problemáticos, negativos, que no libro se analizan por parte de diversos expertos dunha forma crítica. Por outra parte, pois estamos vivindo nestes momentos a tramitación dunha lei de educación, a LOMCE, que ten tamén aspectos claramente criticables ou mellorables e que particularmente para a filosofía pois supón unha eiva importante porque reduce dunha forma drástica a presencia da filosofía, da historia da filosofía nos estudios de bachillerato e, en consecuencia, está relacionado o ensino medio coa universidade, terá tamén unha influencia moi negativa nas facultades españolas de filosofía. Porque algunha vez estivechedes de moda? Bueno, eu creo que sí, desde logo. Porque isto xa sabes que as carreiras ao final son modas, que a xente, bueno, nesta época creo que xornalismo, como noutras épocas foi filoloxía, bueno, van sendo comunicación, quizás xa xornalismo xa non o é, agora é comunicación, bueno. Si temos que falar en termos cuantitativos, pois é sorprendente, pero ao mesmo tempo pois un motivo de satisfacción que nos últimos anos, quizá nos últimos 6 anos, a Facultade de Filosofía da Universidade de Santiago, que é a única que existe no sistema universitario galego, viuse na necesidade de introducir números clausus, porque había moita demanda de estudiantes. Nestes momentos hai uns números clausus en 65 estudiantes, polo tanto, a carreira, tanto en grado como en posgrado e doutoramento, ten demanda. Claro, unha parte desta demanda está relacionada directamente coas prazas de profesor que poidan xurdir no ensino medio. Si as materias no ensino medio se ven reducidas dun xeito drástico, pois seguro que a facultade se resentirá. E con respecto a si algunha vez estivo de moda, bueno, isto da filosofía, como sabes, nace como unha especie de amor polo saber, o saber polo saber. Non, é que digo, como, sobre todo hoxe en día, xente, o que non está de moda, pensar, en xeral, meditar, non? É máis que o mellor nunha superficialidade, por iso preguntou se o mellor estivechedes de moda, se sería posible chegar a que a xente, bueno, tivera ese interés que ti falas polo saber, non? Por pensar, por saber. Eu creo que nin cando nace a filosofía, lá polo século VI antes de Cristo, tivo un éxito absoluto, porque a filosofía sempre foi para unha inmensa minoría. Hai unha anécdota do primeiro filósofo de Tales de Mileto, que ademais de filósofo era tamén astrónomo e pasaba as noites mirando as estrelas. Pois ben, un día que regresa a casa, porque a súa criada o vai buscar, vai aínda pensando nas estrelas, nos cálculos que tiña que facer para un eclipse que chegaba, etc., non se fixa nunha pedra que hai no camiño, tropeza e cae. E a criada dille: querido Tales, ti que aspiras a coñecer os misterios do ceo e non podes ver o que tes aos teus pés. Polo tanto, unha gran ciencia sublime, pero ao mesmo tempo unha ciencia censurable por unha parte da sociedade porque non supón un aspecto práctico utilitario directo. En todo caso, antes... Utilitario directo. Directo. Antes sí que falábamos dunha dimensión moi práctica e moi inmersa na vida social, que é a parte institucional, o ensino da filosofía, tanto na universidade como no ensino medio. Eso é quizás o que se está resentindo nestes momentos. Falábamos, ou estamos a falar hoxe deste libro, A Universidade, Raíces Históricas e Desafíos de Futuro, e como dicía o catedrático de Filosofía Marcelino Agís, está como estructurado en dúas partes. A primeira parte é un homenaxe a 4 profesores de diferentes universidades galegas,
E no que coinciden, bueno, hai unha chea de xente que participa neste libro, recoñecidos profesionais, pero sí que para cada un dos profesores ti escribes un texto, non? Sí que coincide eso, ti escribes un texto para cada un deles. Como se fai? Bueno, pois Como se equilibra o cariño ca profesionalidade? neste caso deuse a circunstancia que eu tiña traballado de forma individual as achegas destos 4 profesores nunha serie que escribín no seu día para Galicia Hoxe titulada Pensadores de Hoxe, é dicir, Xa intelectuales tiña a semente, entón. que desde o ámbito filosófico pois tiveran aportado cos seus libros, cos seus artigos, cousas importantes para o pensamento filosófico ou antropolóxico ou para o pensamento vinculado coa filosofía da educación. Polo tanto, recollín un pouco esa semente e desenvolvina porque coido que, así como se coñece bastante ben a historia da literatura, os nosos escritores, incluso os nosos artistas e outras... Bastante ben, vouche levar a contraria. Bueno, Mellor que filósofo, seguramente sí. sí, Seguramente sí, pero tamén penso que hai grandes descoñecementos. Mellor que os filósofos, sí, sí. seguramente. Aí non vamos a ter ningún tipo No, de... no, desde logo hai varias historias da literatura, incluso da literatura galega, e historias do pensamento galego e dos pensadores e pensadoras de Galicia non... Non hai ninguna. Hai algunha, Sí, pero non pero son sobreabundantes. sí, como de minorías. Quen máis participa por exemplo, bueno, participa o antigo reitor, e quen pecha o libro, non? Sí. Senembarro, e quen pecha o libro, pero fálanos un pouco da xente que participa neste libro. Bueno, pois fundamentalmente son profesores universitarios, tanto das universidades galegas e en particular da Universidade de Santiago de Compostela, A Coruña e Vigo, como de outras universidades españolas e incluso de outras universidades estranxeiras. Por exemplo, hai un capítulo final que titulamos A Universidade de Texto e Contexto, pois aí quixemos conocer como se ve a universidade noutros contextos culturais. Sobre a educación universitaria en Japón, por exemplo. Por exemplo, o profesor Justino Rodríguez, que foi moitos anos profesor na Universidade de Tenri no Xapón, agora é profesor emérito, pois fainos unha visión global da institución universitaria no Xapón, ou as profesoras Eloísa Fama Dantino e María Lucia Vasconcelos nos falan da Universidade Brasileña, que é unha, como elas din, unha xoven universidade. Tanto homes como mulleres, estou a ver. Está bastante equilibrado, sin exixir esa pariedade, ás veces forzada, pero sí que hai unha presenza tanto masculina como feminina, non? Sí, sí. A verdade é que na filosofía, na socioloxía, na antropoloxía e no conxunto das ciencias, pois cada vez máis teñen protagonismo as mulleres, e é normal, porque si pensamos que nas aulas universitarias un porcentaxe moi amplo, maioritario, é de mulleres e que tamén, polo tanto, elas son as que teñen os expedientes máis altos e a mellor cualificación universitaria, pois é lógico que despois desenvolvan as súas carreiras profesionais, por exemplo, no ensino universitario. Chámame a atención no capítulo 8, que se chama Novos medios para novas necesidades, hai un apartado escrito por Ángel González Fernández que fala perigos da especialización temperá nos estudos universitarios. Perigos da especialización temperá nos estudos universitarios. Chámame a atención porque durante moitos anos parecía que esa era máxima, casi que acababan a primaria, non? E xa os rapaces tiñan que bueno, non, casi que acababan na guardería, casi tiñan que xa que elexir algún tipo de especialización, non? Sí, sí. E aquí fala este profesor cara xa aos estudos universitarios dos perigos da especialización temperá. A especialización é necesaria na ciencia, por suposto, pero unha boa formación, unha formación humanista, implica pois a familiaridade coa cultura universal, coa historia universal. Nós, por exemplo, introducimos nos currículums dos nosos estudiantes xa desde nenos e nenas pois o coñecemento do seu medio máis cercano, máis local, bueno, coñecer a xeografía propia ou a historia propia non é incompatible
conter unha idea da historia universal ou da xeografía do mundo. Quero decir que houve un tempo no que se primou a especialización, pero Ángel, que é un dos profesores homenaxeados, pois recomenda ter unha formación ampla, non especializada inicialmente, aínda que despois, por razóns de ciencia ou de investigación, un vaya buscando aquel ámbito no que debe especializarse. Hai textos dos 4 profesores? Sí, sí. Hai textos propios, non era como me parecía dos seus profesores, dos 4 profesores, por exemplo, de César Raña hai aquí no capítulo 6, sí, hai textos de... Hai textos propios porque eu creo que prácticamente hasta que a obra estivo concluída e se entregou no prelo, guardamos a sorpresa para eles e eu pedinlle os textos dicindo que íbamos a publicar un libro contando coa Consellería de Cultura, Contáseslle unha mentira, que Educación bonito, para darlle unha sorpresa. E Ordenación Universitaria, que íbamos a publicar un libro dedicado a unha reflexión sobre a universidade e eles entregaron de unha forma xenerosa, como sempre fixeron nos nosos congresos e nos nosos libros, pois entregaron un texto. Logo a sorpresa foi mayúscula porque comprobaron que ese libro, que de certo se publicou sobre a universidade, tiñaos a eles como, digamos, un dos focos de atención e mesmo, pois, nos 3 casos de César Raña, Ángel González e Jesús Ríos, escriben os seus fillos. José Antonio Fidalgo, que lamentablemente finou no ano 2012, non tivo familia, non tivo fillos, pero hai un texto dunha compañeira, dunha colega de Ourense, Fátima Braña, que escribe sobre o seu pensamento e demais. Polo tanto, todos eles teñen un homenaxe científico, pero tamén humano. E a sorpresa que lle demos co libro forma parte dese agarimo e dese cariño que nos quixemos transmitir tamén coa publicación. Que bonito. A Universidade, Raíces Históricas e Desafíos de Futuro. Está coordinado por Marcelino Agís Villaverde, por Carlos Valiñas Fernández e por José Luis Pastoriza Rozas. Tamén había que nomear aos outros dous coordinadores. A Universidade, Raíces Históricas e Desafíos de Futuro. Hai moito máis que falar. Facemos un pequeno parón nesta conversa con Marcelino Agís, imos outros contidos e despois continuamos a falar con el. Supongo que al final escribes sobre cosas que conoces o que te han contado o sobre las que has reflexionado también. Y yo sí he pensado mucho que el momento de mayor independencia de una persona debería ser cuando ya se jubila, cuando encara la ancianidad, y muchas veces se convierte en el momento donde más gente intenta intervenir sobre las decisiones que toma. Entonces, no solamente el amor, son las decisiones en la tercera edad o en la ancianidad y el derecho y la reivindicación de que alguien, por muchos años que tenga, siga siendo independiente, siga siendo autónomo y siga siendo dueño de su propia vida. Las 3 protagonistas, Kate y Shirley y Anna, comparten una casa, son 3 personas mayores que comparten casa. Y eso me lo encontré mucho en Inglaterra, cuando vivía allí. Mujeres mayores que para compartir gastos, muchas veces por una cuestión de economía, se trasladaban a casa de una de ellas. Y me pareció una forma estupenda de evitar la soledad y evitar la otra alternativa, que es una residencia de ancianos o una cosa así. Y entonces yo tenía en la cabeza todo el rato Inglaterra. Lo que pasa es que lo más parecido que hay a Inglaterra es Galicia. Por eso, para mí esta novela era perfecta para trasladarla a Galicia. A mí hace mucho tiempo, yo aún no escribía, le hice una entrevista a Luis Landero y me dijo una frase que se me quedó en la cabeza. Dijo, la novela es el reino de la libertad. Y cuando empecé a escribir me di cuenta que tenía toda la razón, que tú en una novela puedes hacer lo que quieras. Tienes que intentar articularlo bien para hacerlo creíble, porque, hombre, es verdad que la complicidad del lector es esencial, pero tú no puedes tampoco obligar al lector a comulgar con ruedas de molino. Pero puedes hacer un poco lo que quieras. Entonces, a mí me apetecía que estas 3 señoras mayores no viviesen en un pueblo inglés, sino que viviesen en Galicia. Y además yo necesitaba hacer converger en una ciudad gallega a todos esos personajes que llegan de todos los puntos, porque hay 2 que vienen de Estados Unidos, hay otro que viene de Inglaterra, otros están ya en España, y me parecía que era bonito que llegaran a un punto
un punto al que ninguno pertenecen, pero en el que todos se encuentran. Bueno, hay ganas de hacer guiños, por ejemplo, a mí misma incluso. Eh, Hay ganas de aprovechar personajes que quedaron un poco desperdiciados. Tú hablabas de la importancia de las cosas. El personaje de Ana Livia es un personaje que sale en 15 páginas, en 20 páginas. Y es un personaje que me gustaba mucho. Y me dio pena, en la importancia de las cosas no tenía sentido alargar el personaje, pero me daba pena dejarlo ahí. Entonces lo repesqué. Y hay lectores que me lo han agradecido. Oye, ¿cómo me gusta haber sabido lo que fue esta señora? Y pasa igual con otros personajes que aparecían en Que 20 años no es nada o en Hotel Almirante. Es, por una parte, un juego conmigo misma y luego también es un juego con el lector, porque mi lector, o sea, el lector que ya conoce otras obras mías, pues se va a encontrar con elementos que le son familiares. Y eso es muy bonito, porque a mí como lectora me gusta eso. O sea, es como meterte en una ciudad desconocida y de repente ver un escenario que conoces por la televisión, que conoces por una fotografía, por el cine, ¿no? Hay una impresión como de familiaridad, de que estás en casa. A mí la palabra anciano me parece que es muy noble, es una palabra que además hasta suena muy bien al oído, es una palabra muy bonita, y creo que hay que decir sin ningún complejo, pues si una persona es anciana, no pasa nada. Eso de tercera edad, como no hablamos de la primera ni de la segunda, no sé por qué hay que hablar de la tercera. Me gusta, pues una persona es mayor y no hay nada de particular en eso, o una persona es septuagenaria y se dice. Y lo importante, además, creo que es que hemos conseguido ganarle el terreno a la biología y que las personas cada vez vivan más tiempo y en mejores condiciones. Entonces, claro, lo de la tercera edad, o nos inventamos una primera, una segunda y una cuarta, o creo que el término debería ir desapareciendo. Yo no voy a revisar mi forma de entender Galicia o la literatura gallega por lo que digan otras personas. Y puse una frase de Lois Pereiro porque yo leí su poemario cuando empezaba a escribir esta novela. Y estar leyendo a una persona que sabes que está escribiendo, sabiendo que tiene la muerte cerca y que a pesar de todo reivindica la vida, me pareció que era maravilloso. Yo descubrí a Lois Pereiro muy tarde, pero para mí fue un descubrimiento deslumbrante y creo que es uno de los mejores poetas que han surgido en los últimos años, y la frase iba muy bien con el tema de la novela. O sea, yo no busqué una frase de Lois Pereiro, pero encontré una frase de Lois Pereiro que era perfecto, porque al final lo que está reivindicando los protagonistas es el derecho y la necesidad de seguir viviendo hasta el último aliento, que era lo que quería Pereiro. Hoxe estamos a falar co catedrático, co profesor Marcelino Agís, sobre a Universidade, Raíces Históricas e Desafíos de Futuro, que é este libro que ao mesmo tempo é unha homenaxe a estes 4 profesores, a César Raña, a Ángel González Fernández, a Jesús Ríos e a José Antonio Fidalgo. Dicía que era un libro que pensaba ou que falaba sobre a universidade, era unha homenaxe, pero ao mesmo tempo era tamén unha publicación que conmemoraba os 20 anos da Sociedade Interuniversitaria de Filosofía, da SIFA, do ano 1993, non? Houve un primeiro momento que vos chamades as orixes nunha exposición que houbo do ano 1987 ao 93, hai 5 anos de orixes. En que consisten eses primeiros anos? Bueno, tanto na Universidade de Santiago como na de Coruña, tanto en Santiago de Compostela como en Coruña, se tiñan organizado unha serie de congresos e actividades filosóficas. E, polo tanto, son os precedentes desta Sociedade de Filosofía que nace no ano 1993. Ibades un pouco por libre, non? Ata que Sí. lle dichedes unha forma máis, bueno, como con máis consistencia. Todo ten a súa explicación, porque no ano 1990 prodúcese a segregación da Universidade de Santiago de Compostela e nacen as universidades de Vigo e Coruña. Isto que significou? Pois que colegas e compañeiros que hasta ese ano éramos do Departamento de Filosofía de Santiago, de repente atopámonos en universidades distintas, pero tiñamos a idea de seguir colaborando. E foi así como vertebramos unha sociedade de filosofía que é unha sociedade científica que ten a forma legal dunha asociación cultural, e a partir de aí empezamos a traballar
non xa desde as universidades, que cada un estaba na súa, sino nunha nova entidade que nos reuniu. E facedes os encontros internacionais de filosofía no Camiño de Santiago, non? Efectivamente, foi tamén un título un pouco ocasional, porque no ano 1993, probablemente lembre a nosa audiencia, foi ano santo, e ademais foi un ano santo especial, naceu o programa Xacobeo 93, e nos quixemos de alguna forma facer estos encontros de filosofía, pois uns encontros tamén con ese espírito do camiño e itinerantes, que se celebraban unha sesión en Santiago, outra sesión en Pontevedra e outra sesión a de clausura na Coruña. E así naceron os encontros de filosofía no Camiño de Santiago. Este ano tivemos a edición número 12 coincidindo cos 20 anos, celebranse habitualmente cada 2 anos, aínda que houbo edicións extraordinarias. E, bueno, a idea, en principio, nace para unir o que a segregación das universidades afastara, pero logo sumáronse moitos profesores e profesoras españoles, europeos, de outras partes do mundo, e así fomos organizando e publicando os nosos traballos, dando a coñecer a filosofía que se fai en Galicia e ao mesmo tempo compartindo e aprendendo da filosofía que se fai noutros lugares de Europa e do mundo. Pois así fa cumpre 20 anos e o mellor xeito de celebralo pois é que a publicación, por exemplo, deste libro. A Universidade, Raíces históricas e desafío de futuro, homenaxe a 4 profesores, coordinado por Marcelino Agís e por 2 compañeiros máis. Marcelino Agís, moitísimas grazas por vir hasta aquí, esta é a túa casa e encantado sempre de pois eso, de levarlle a filosofía a máis público. Pois moitas gracias por acoller no espacio un rincón para a filosofía. Hai que ter ese espazo para todo, temos sitio para todo aquí, moitísimas grazas. Nos marchamos, lembren este libro, A Universidade, Raíces históricas e desafíos de futuro, que non dixemos nada, pero aparte do contido, o exterior é tan bonito. Mirade, é un fresco do Paraninfo da Universidade de Xeografía e Historia. Como dicía, marchamos. Estamos en Santiago Sí e en Correo Televisión. Sexan moi felices.